outra vez a Galicia para falar con Guido Álvarez, un grande amigo desta nosa emisión. Moi boas tardes, queridos ointes. Temos un convidado especial ao outro lado do fío telefónico. Daolle a palabra a Armando para que o saúde e que lle dé a benvida. Pois nada, para min é unha honra, non? Como sempre, era aquí nas ondas da Radio Samboy, que xa que cumplimos os 40 anos, pois ter a Guido Álvarez, que é o guía de Lugo, e vai nos amosar de palabra de momento, porque as imaxes non poden sair, pois vai nos amosar Lugo, ese Lugo descoñecido, ese Lugo amurallado, e fora da muralla. Eu quixera facerlle a primeira pregunta. Sí. Como vai ser eso de facerses percorridos fora de Lugo, quizás? Pois mira, Armando, xa me coñecedes vos dous, Xulio e ti, e os ointes de Radio Samboy que nos escoitaran as outras ocasións. Xa sabedes que, bueno, a miña actividade como guía ten base en Lugo, aínda que son guía oficial de Turismo de Galicia, e abarco todo o territorio, pero estou centrado en Lugo por razón sentimental e tamén por razón estratégica, porque creo que Lugo ten moitísimo potencial, como dicilo, e moito por facer aínda, non? Entón, bueno, xa sabedes que levo dende agosto como autónomo, facendo eses paseos guiados polo Lugo menos coñecido, e tamén servizos, digamos, personalizados, pois para agrupacións, axencias, etcétera, non? Entón, agora nesta nova situación na que estamos, tiven que reformular evidentemente a miña actividade, evidentemente agardando o momento oportuno e prudente para volver a sair ás rúas como guía, digamos, e por outro lado adaptando a miña actividade á nova situación. Entón, como fixen? Tendo en conta que o verán, bueno, primavera-verán eran as estacións nas que había máis reservas de grupos internacionais, de axencias e demais, o que busquei para suplir esa ausencia é, digamos, abrirme por primeira vez como autónomo a provincia de Lugo, ¿no? Porque así como viña eu de todos estes anos anteriores traballando a provincia, como autónomo ata o momento só me centrar en Lugo cidade, ¿no? Entón, abrinme a provincia e tamén abrín o formato das visitas, porque ata agora estaba facendo máis ben paseos de mediodía ou de 3 horas, 2 horas, dependendo, e agora estou propoñendo xornadas viaxeiras cos meus colaboradores da provincia e novos que van aparecendo, porque isto é formidable, agora vos conto máis. Bueno, as xornadas viaxeiras iniciais foron 20 propostas para o verán do 2020, pensando un pouco en dar unha alternativa de entretemento, ocio e divulgación cultural neste verán. Pero agora apareceron tantísimas persoas interesadas en integrarse que isto é algo brutal. Agora vos conto máis. Alégrome moitísimo. Seguro que tiveches pois é un baixón terrible, porque a nova situación fai que non poidas ter moita proximidade, que a xente teña que distanciarse un espazo de 1 metro, 1,5 metros, que teñan que facer que sei eu, tantas, o sea, precaución e sentidiño, como decimos os galegos, non? E entonces, exacto, para ti seguro que eso primeiro que representa o feito de non ter tanta xente xunta, porque ti hasta podías aceptar hasta 30 persoas, pero agora a cantidade de persoas que poden estar reunidas non son tantas tampouco. É dicir, todo isto debeuche representar algo de un pau, vamos. Sí, vamos. A ver, non podo negar que nun primeiro termo, evidentemente, como creo que a maioría de persoas, o que máis me preocupou foi o global, non? É dicir, a situación da sociedade e demais, non? O tema profesional, bueno, como dicilo, no momento inicial tiña dous sentimentos. Por un lado, claro, a tristeza de que se rompese un calendario xa feito, ¿no? Evidentemente, pero por outro lado tamén a confianza en que o meu proxecto
como dicilo, iba a sobrevivir máis que outros proxectos turísticos porque no meu, como aposto moito polo turismo de proximidade, sabía que isto, nesta situación, era algo positivo, porque non dependo tanto do turismo que ven de fora, senón que fago moitas actividades para a propia xente da cidade e de Galicia, non? Entón, nese senso tranquilizoume un pouco nesa situación inicial, pero claro, a mudanza foi moi grande e por sorte vai saindo ben, pero foi grande. O sea, que te estás adaptando e ademais dando moitas máis oportunidades. Ti pensabas que te se iba a reducir o espazo, como dicías hai un momento, pois notas que hai moitísimas alternativas, non? Pero moitas. É brutal, de verdade, porque mira, cando lanzamos as 20 primeiras xornadas, que, bueno, todas abarcando toda a provincia, nesa mesma mañá, cando lanzamos as xornadas, xa nos chamaron dun montón de concellos, de asociacións, profesionais, todo tipo de colectivos e persoas interesados en integrarse tanto nas xornadas que estaban previstas como para facer novas xornadas noutros lugares da provincia. Estará contento Armando porque justamente estes días chamaronme de Navia para propoñerme facer Redescubrindo Navia. Estou moi contento porque tiña ganas. Perfecto. Que bueno, che parece, Armando? Que che parece? A min parece estupendo. Ademais, gustaríame estar presente. Pois o gallá. Eu ten en conta que xa che vou avisar día a día de como vai evolucionando ese tema. Bueno, como caso de Navia, outros da provincia, xa digo, non? Bueno, por contarvos, empezamos con 20 xornadas e xa son máis de 40 as xornadas previstas. Duplicaches. Perdón, como? Que digo que duplicache, non? Dupliquei, sí, efectivamente. A ver, a sorte é que, por exemplo, na zona norte da provincia teño un gran colaborador, Pedro Rolle, do Freixo dos Lobos Ecoturismo e Natureza, que é un guía de natureza que controla moitísimo a zona norte da provincia. Logo na zona da Terra Chá teño a Pepe de Sogos Consulting, que é un ambientólogo que tamén controla moitísimo e que me axuda un montón nesa zona central. Logo nos Ancares teño a Lola Isolina de Piornedo Anda, que organiza todas as fins de semana roteiros etnográficos, e máis alá deles unha gran amalgama de colaboradores que me facilitan moitísimo abrirme a calquera destino da provincia, non? Entón, xa digo, isto foi un acerto porque, bueno, se están implicando, xa digo, máis alá dos profesionais tamén concellos, institucións, o Campus Terra, que é un gran aliado para un tipo de experiencia como esta, porque, claro, eles teñen o coñecemento, non? E tamén, digamos, acreditar esta experiencia. Unha suxerencia miña que pode servirche e que tamén pode ser interesante. Sabes que nós temos unha persoa que de vez en cando tamén incomodamos como a ti para que nos dé noticias e tal, encargada de turismo na Ribeira Sacra, Isabel Vilafreire. Ponte en contacto con ela para que, por exemplo, nos roteiros da Ribeira Sacra, pois poidas ti acompañar a xente para facer algunhas catas ou visitar algunhas adegas especiais. Eu creo que Armando facilita o teléfono dela e seguro que eso será unha boa intercomunicarse, non? Ademais, é unha persoa que lle gusta falar, que lle gusta explicar e todo. Tú dixeche Isabel, é Beatriz Vilafreire, sí, Beatriz. Vale. E ela é a que se encarga do sur da provincia de Lugo, do turismo do sur da provincia de Lugo. Mais ben son os hotéis, sí, pero podeslle preguntar do que si é que la informa. Aparte de preguntar, pode ser outro puntal, como ti dicías, de Pepe, cualquier outro dos que posiblemente poden estar nesa liña de traballo que ti levas adiante. Claro. Bueno, eu conto vos porque digamos que eu teño, certas costumes, no, que me custa modificar, pero que modifiquei, neste caso xa vos conto. A ver, eu realmente de momento prefiro case sempre agardar a que as propostas veñan de fora
no seguinte senso, quero dicir, por exemplo, neste caso me comentades dela, no? Pois me gustaría que máis que contactala eu, se vos tedes a oportunidade de dicirlle, pois mira, este rapaz está facendo isto, se che interesa, poño vos en contacto. Entón aí sí, porque como que buscar eu o contacto ás veces me parece como que igual se sienten comprometidos ou forzados ou tal, entón prefiro así a espontaneidade. Bueno, por sorte, xa digo, neste caso, pois contactáronme, por poñer un exemplo agora semellante, contactáronme da Oficina de Turismo de Meira, a responsable, que por certo é guía oficial de turismo tamén, e ela propúxome levar o programa das xornadas, evidentemente a Meira, e tamén os concellos limítrofes, Río Torto, a Pastoriza, Ribeira de Piquín, Pol. Entón, xa me abre aí ela un xeodestino máis, non? E xustamente na Ribeira Sacra me ven de luxo, porque os destinos que teño previstos na Ribeira Sacra, como dicilo, son experiencias que eu xa fixen, conto facelas eu, digamos, non? Pero gustaría meter máis colaboradores no sur, porque sí que teño máis no norte, na montaña e na chaira, que no sur. Me gustaríame trazar novas rutas con colaboradores, estaría moi ben. Pois faremos eso, mandaremoslle o teu contacto precisamente a Beatriz, informaremoslle dese teu traballo que estás a facer. Xa, non te preocupes que eu falarei con ela, contareiño o caso. E entonces, se un caso ou ben se poñe ela en contacto contigo ou ti con ela. Eu xa falarei con ela para que non se sinta pois como obrigada. Exacto, no, ten que facer os posibles para que Guido vaya en contacto con ela, porque precisamente o que importa e o que interesa é que toda a xente coñeza pois esa zona extraordinaria que ademais seguro que ti coñeces moito mellor que outros moitos guías, polo feito de que ademais vai a ser patrimonio da humanidade, non? Sí, exacto, sí. No, a ver, eu a Ribeira Sacra, cando traballei nas axencias anteriores a esta etapa miña como autónomo, organicei moitísimas excursións e viaxes, porque, bueno, aparte do atractivo, a Ribeira Sacra é un xeodestino que está bastante consolidado e que ofrece un produto compacto, quero dicir, hai alternativas na Ribeira Sacra, dende os catamaráns, as adegas, moitísimos servizos que son moi bons, o tren turístico, bueno, hai moitas cousas. Moi ben, pois a ver, nos chamámoste precisamente por eso, para darte ánimos e porque sentíamos esa inquedanza que seguro que ibas a ter. E por outra parte, pois agradecerte moitísimo que estés tan aberto cada vez que te conectamos, sempre moi amablemente nos recibes e ademais contasnos cousas interesantísimas. Por certo, no Facebook teu aparecen cousas novidosas, interesantes. Mencionabas na última cousa que vin algo sobre a Cova do Furco en Becerreá, non? Sí, a ver, eu como dicilo, vos que me seguides, como vos sigo a vos, sabedes que en xeral trato de compartir en positivo, non? Quero dicir, trato de compartir sempre cousas bonitas, positivas, etcétera. Pero de cando en vez hai que tamén visibilizar o negativo, criticar tamén o que está mal. Neste caso, bueno, Historia de Galicia, non sei se coñecedes esa páxina, visibilizou hai pouco atentados contra o patrimonio que se produciron nestes meses de confinamento, e a verdade que é moi preocupante. Neste caso Lugo Xornal, que xa sabedes que un dos medios nos que colaboro, pois visibilizaron este tema de Becerreá, que a verdade que é triste, porque, bueno, aparte é un patrimonio prehistórico, antiquísimo. Sí, señor. Bueno, unha mágoa, non? Que ocurran cousas deste tipo, non? Porque ademais é parte do patrimonio e iso hai que cuidalo o máximo posible. Outra cousa da que tamén te lamentas é precisamente o básquet, non? Que ti eres un fan incondicional. Sí, bueno, a ver, co tema do Breogán, como dicilo, eu non son dos obsesionados por estar na CB, porque creo que o máis importante é o sentimento e a afición, non? O sea, ter
consolidar e non perder ese sentimento breoganista tan forte que temos en Lugo, en Galicia, porque o Breogán xa o di o himno, é o equipo de Galicia ou un dos equipos de Galicia, por lo menos, que tampouco se trata de ir de sobraos, pero bueno, está claro que por historia parece que nos correspondese estar na primeira categoría sempre. Claro, situacións como a deste ano na que perdemos a oportunidade de regresar ao noso lugar natural, pois, bueno, unha pena. Unha mágoa, sí, señor. Pero bueno, que ese bichiño fíxenos non sei, mudar moitas cousas a todos, e entonces, bueno, hai que ter paciencia, e seguro que bueno, que continuaremos con ben. O malo que vai ser que moitos dos nosos maiores van nos deixar, pero bueno, posiblemente acheguemos o máximo posible o que dicíamos dende o comenzo, un pouco de sentidiño e algo de aportación de todos nós, que seguro que isto vámoslo salvar, non? Sí, como dicía onte, como falando eu con un amigo onte tarde, pois dice, sí, isto fícenos cambiar muchísimas cousas e facerlle traballar a cabeza. Dice, non todo vai ser igual, dice, pero hai outra parte negativa que moita xente desavenza, moita xente pois nos deixou. Esa é a parte triste, pero temos que pensar en que temos que salir adiante, e este bicho temos que vencelo nós, non nos lo vai a vencer ninguén, senón que temos que ser nós. Se eu este ano non podo ir de vacacións a Galicia, pois non vou, e supoño que para o ano que ven podo disfrutar do doble. Claro, exactamente. A ver, como din sempre, as crises son oportunidades para crecer e evolucionar, ¿no? En este caso, evidentemente, a consecuencia negativa é evidente, pero temos que tratar de darlle a volta a tortilla, ¿no? Aprender e crecer como a sociedade, ¿no? Ser máis conscientes, tratar mellor o medio ambiente, tantas cousas que se están a falar e que son imprescindibles para construir un mundo mellor. Moi ben. Bueno. Eu queria che facer unha pequena pregunta. Ti cando vas, por exemplo, nun grupo de persoas, e ao mellor hai persoas de certa idade, non sei, de 50 para arriba, 60, que eles quizás son máis curiosos en preguntarche isto por qué, porque o galego sempre dicimos por qué. E entón, pois, quizás os novos van máis directos a outra cousa, pero os maiores queren saber a ciencia cierta o que é. Sí, pois mira, nese senso teño unha sorte enorme, porque, bueno, xa temos comentado, no, que eu dende que volvín a Lugo fun xerando unha especie de comunidade de xente que sigue un pouco as miñas actividades, no? Entón, en todo paseo ou excursión ou viaxe que organizo, ven xente de todo tipo, de todas as idades, estudantes, xubilados, de todo, no? Sí. Entón, xéranse uns intercambios increíbles e formidables a nivel cultural. Por qué? Porque justamente esta xente maior que ven fala cos rapaces Erasmus ou cos nenos que veñen e lles explican un montón de cousas máis alado que eu conto, non? O sea, quero dicir, non son eu o único guía, sino que vou acompañado de grandes anfitrións da nosa terra. Complementan. Claro, e o que me dis das preguntas, pois efectivamente a xente de maior idade é a xente que máis presenta, digamos, preguntas bueno, abre temas, digamos, ¿no? Dentro das visitas. E a mí me gusta ¿por qué? Porque a mí non me gusta dar a chapa, como se soe dir, ¿no? Gústame máis saber que lle interesa saber a xente. Entón a mí as preguntas facilitanme o meu traballo. Claro. Moi ben. Sí, señor. Bueno, que continuaríamos así toda a tarde. A verdade que é un placer estar contigo, Guido. Agradecerche moitísimo esta laboura que estás a facer, agradecerche moitísimo o que nos contas, porque os nosos ointes seguro que estarán encantados cando teñan permiso para poder achegarse a Galicia, achegarse precisamente a Lugo e preguntar por Guido Álvarez para que os acompañen a visitar e coñecer moito mellor a nosa cidade amurallada.
O agradecemento é meu pola oportunidade que me dades de conversar con dúas persoas tan interesantes como sodes vos dous, referentes radiofónicos en Cataluña e no Estado, sobre todo divulgadores da cultura galega máis alá das nosas fronteiras, así que grazas a vos de corazón. Vamos a despedilo con música, Armando. Pois sí, escolle ti a que queiras. Vale. Escollo eu. Sí, No, si queres, sí. A ver, Si queres, sí. Escollo eu. Si queres, Pois a mí me gustaría a Moura de Carlos Núñez, se che parece ben. Claro que sí, ¿ves? sí. Sí, señor. Eso faremos, sí, señor. Eso faremos, sí, señor. Xa sabedes que é Dedicado. un bo amigo, xa sabedes que é un bo amigo, Carlos Núñez. Pois dedicado para ti vai a Moura de Carlos Núñez. Unha aperta grande, ata outro momento. Unha aperta moi forte, amigos. Así de grande. Hasta logo. Decía Guido, vamos a colocar para que todos ustedes disfruten esta peza de música de Carlos Núñez, a Moura. Aí vai.